aquel viño. As 4 pesetas que A tiña min gustaba, pero pa os bueno, responsos solo lle era deu un ruin, era unha responso. currela Ah, eu vinlle 2 pesetas e Pero bueno, tamén lle deu un responso. E vale logo mismo claro que un vi, responso de 2 pesetas que un de 4. Non sei. Parade aí. Parade. A ver, a que falar? Home, eu creo que sí, eh? A ver, válemos aquí logo para falarmos, non? Vale, sí, veña. Xa que na casa non queredes, debemos queimar. A casa é o teu terreo, e está a túa muller, mellor fora. terreo, hai pouco. O noso pai era home de moitas leiras que labrar e monte que cavar. Carros cheos de toxo e esterco, Sí, pero case todo alleo. alleo. Eu estou con Sabino. Na casa estábamos mellor. Aquí tampouco se está mal, a sombra. Non hai ollos de outras persoas. Estamos os irmáns. E xa E está. chegamos. Sí. A miña muller sabe estar calada. Ai, Sí. Todo vos estorba. Calada está cando lle convén, pero ir, oye, todo o que quere o que non quere. Sí. Pois a ver como imos facer, porque compre Trazarnos, trazarnos, sí, porque hoxe estamos todos e había que deixar isto arranxado. Pois o testamento lei que está. E quen o lé? Quen o lé? Veña, calquera de vos que o lea. E que lea o que pon, eh? Non, leo ti, Sabino, que eres o máis novo e fuches máis tempo á escola. Non. Como que non? Mandei vir o escribán da Olloda, o Xosé, Sí. que estaba non terra. Ah, E que viñera el para isto, que non leu, e vai a dicir que leu o que non pon. xa. Bueno, É máis que dispoña o que compre facer. bueno. Mellor facías mandando traer un garrafón de viño. Xantábamos na casa e despois coa ola de viño a media tarde estaban as partillas feitas. Sí, home. Moito máis rápido e non lle había que pagar a don Xosé. Ti todo queres arranxar con comer e co viño, Vicente. Home, que o viño, Deus non será, pero milagres fai. Ai, para. A media tarde quedaba todo feito. Nas partillas pouco hai que facer. Con seguir o que pon o testamento xa está. Que estás a decir? Claro, Seguir o que pon o testamento. Claro. E quen che di a ti que non fuches ti que no ditaches ao noso pai o que Ai, tiña ai, que poñer, Que ben te Ai. coñezo eu a ti. Noso pai sabía o que tiña que facer. Sí, bueno, Ninguén lle dixo o que tiña que poñer. bueno. O que tiña que poñer non o que debía facer o mellor, se Sí. cadre, xa non podía moito e No, tal. no. Bos días. Bos días, don Xosé. Xosé. Nada, estaba aí nun terro, non trouxen os instrumentos de escritura, que non tiña na cabeza que me fixeran falta. Pero dixo Sabino se podía vir hasta aquí no testamento, aquí estou. Bueno, Pois está ben. o testamento que lei que o ten. Bueno, pois primeiro lémolo e despois xa falamos logo. Vale. A ver o que di. En San Mamede de Coence, Ayuntamiento de Palas de Rei, partija de la fincabilidad de Santiago Balboa Moreira, otorgada entre sus hijos el día 30 de enero de 1940. En San Mamede de Coence, término municipal de Palas de Rei, partido judicial de Chantada, siendo las 11 horas del día 30 de enero de 1940. Ante mí, don José Pillado Villamor, escribano de la Ulloa, con vecindad en la villa de Palas de Rei, comparece Santiago Balboa Moreira, de 62 años de edad, natural de San Mamede de Coence, en que de hecho confiesa ser católico, Manda chover. y así quiere que conste, viudo de Filomena Carballal García. Don Xosé, Dígame. deixe esas cousas que xa sabemos todos. E lea donde pon o que lle deixa a cada un, e xa está. Ainda mellor era que lera vostede, para vostede o calado e despois nos diga o que di o testamento. Eu creo que excusa lelo. Porque, que? Dito yo Sabino, escribí uno vostede xa sabe o que pon, Pero como vou saber o que pon, Balbina, ca cantidad de escrituras que fago? Bueno, sí, Pero bueno. bueno, se estades os catro de acordo, fago así e punto. Veña, veña. Bueno, pues logo vamos ao grano, que é o que vos interesa. Sí, A casa é todo o habido de portas adentro, o tondal e cantonel hai, carros e apeiros, todos os animais, o naval e o prado de Lamela, todo para Sabino, manda chover. que, Todo para que Sabino. quedou na casa e cuidou os pais. Manda. Quen cuida os pais na vellez e os asiste ata a morte non son cartos pagos. O demais, a leira da curtiña, onde se botaban as patacas, tal di, e a horta de atrás da casa a repartir entre os catros. Ale, De modo que, sacando a casa, o naval, o tondal e o prado de Lamela, o demais en total é un ferrado e 18 Ai, cuartillos.
a repartir entre os 4. Vai enche. E teremos que mirar de repartir o mellor posible para que todos quededes contentos. Ai, si, ó. Contentos, moi contentos e agradecidos. E que coño habemos partiro? Si nos tocan a 2 regos a cada un, a máis non toca. Non, ó. Pois é o que hai. Estades de acordo ou non? Todo para Sabino. Todo para Sabino. Todo. As dúas vacas. No, As dúas escuta. vacas. No. O becerro. As ovellas. Todo. Todo. Pero mira, todo para él, e os demais fillos que os coma o demo, e dicía que era católico. Ningún rego de tella da casa nos deixou donde guardarnos na invernía. Nada. E que dicías da vaca e dos becerros? Que deixou todos os Todo animais para él, claro. As vacas, As o becerro, todo. As galiñas, dúas delas moi poñedoras, por certo. E todo os arados, a grade, as jadañas, os sachos, todo. Pratos, culleres, garfos, coitelos, todo. Todo para o Sabino. Ni unha ola e 2 culleres nos deixou para comer o caldo. Incluso Manda o chover. coitelo de matar os porcos, o que foi buscar a la ferreira. As As todo. trepias, a gramalleira e o pote, a ucha e artesa. E os xergos. E a brancura das camas que tanto traballo nos deron Sí, a ti señor. e a min. Sacas da hucha, pones ao sol, volta veña pa lavar. hucha. Todos os veraos así, facendo é mismo. verdad. Ningún penico nos deixou Eso as é fillas. mentira. Como que é mentira? A almofía, Home, o banco que hai pouco fixo carpinteiro. todo. Todo. Cartos, di algo dos cartos. Eso. Ai, non, aquí o testamento de cartos non di nada, Ai, non. Como? No. E logo? Pero vamos a ver. Pero que cartos habían deixar nosos pais? Os que tiñan, Os que joder. nunca dispuxeron. Bueno, Quen de vós cuidou deles na vellez? Criádeme... Eso tamén habría que telo algo en conta, digo eu. sí. Ou criádeme deixar a casa baleira. É porque non se leva ao lombo, que senón... Ahora, os últimos anos, cando encamou, e se facía todo por el, noso pai, a gente vos lle acordou virlle lavar a roupa ou mercarlle algunha muda. E as noites que non dormía coa dor, nin deixaba dormir, Que sermón tes. as últimas veces que viñestes pola casa, poucas, sempre o topastes curioso. O falar non ten cancelas, Non. nin rebenta a ninguén. Non. Eu quedei aquí e non pude facer a vida ao meu xacer como fixestes vos. Como fixemos nós, o noso xacer. Pero que estás a decir, salimos da casa sin nada. E a ti nunca che faltou un codelo que levara a boca, A oye. cambio de que? A cambio de que? De parte do que era noso por lei. Que tamén traballamos ali. O que? Casei cunha boa muller, pero non houve moita sorte. Os fillos que tanto desexábamos non viñeron. Ninguén de vos me ten culpa. Solo Ai, jodería. Pero se a casa está en pé é porque alguén termou dela, Sí. e nela viviu. Sí, home, sí. E non estaba peor ganando un xornal fora que acabando no monte todo o día e virar a noite para a casa sin un peso no peto. Non todas as estivadas as solto amo. Xa, bueno. Cada un tuvo que buscarse a vida por onde puido. A Sí, min home, sí. tocoume aquí. E non vos arrendo as vosas ganancias, Sí. pero nunca irades o que outras maus apetuñaron e fixeron. Volvoche recordar as maus que apetuñaron e Home, fixeron, elo. as maus de todos. Sabes Volvoche como a digo? decir. Podedes falar o que queirades, pero o testamento está aquí para ler, é o que pon. Eu, se queredes, vou escribilo e á tarde queda todo feito. Bueno, pois está ben. Que coño hemos de repartir? 2 regos para cada un, a máis non tocan, non? Pois renuncia á ardanza, ou deixamos a min, que así xunto co meu ainda fai algo. Mira, por aquí, encima de paus cornos, ni no penses, e non me joda la cabeza, Sabino, que ti eres capaz de quedarte cos 2 regos que son meus, aunque sexan 2, son meus. A ver se o sabes. Ai, eu os 2 regos quero ser. Home, que... Ainda botas un de horta e outro de favas. Home, Bueno, as partillas tiñan que quedar feitas hoxe. bueno, está ben. Sí, porque despois cada un vai por aí, por donde o leva o mundo.
Ten razón, pero mira, esquecíame que aquí tamén di, Hai que dar algo. sí, el derecho a moler 12 horas cada 9 días en el molino harinero de Vilela. Sí, sí. Ese dereito a moer tamén di ser dos cato. Así que a ver como facer. Ai, Dios. Pois, dispoña vostede, don Xosé, mire aí como será mellor partir. Home, eu creo que é fácil. Ao final o que queda para repartir é un ferrado de 18 cuartillos, que fan 42 cuartillos. Pois 10 cuartillos e medio para cada un. Mas non hai. Ah, 10 cuartillos. Menuda herdanza nos deixou o pai. Hecho unha partilla ben difícil, ó. Bueno, estades de acordo? Sí ou non? Home, non sei que lle estamos dando volta, porque ao final vostè non di que ten que ser o que pon no papel. Ese non hai máis que sexa así logo. Home. A horta detrás da casa eche boa terra. Ai, sí, sí. Pois veña, veña. Pois logo benvida sexa a herdanza. Eu nunca nada tiven, sempre traballando de criado. Polo menos agora me quedan 2 rejos para a horta dos rejos de Deira. Ai, sí. Eu, pola miña parte, está ben. Madia, leva, lambón. Quedas con todo, non vai estar ben. Home. Queda aí o do muiño, a ver como facer. Eso, que o do muño da moenda de Eso, Vilela. veña, a ver, que? Mirade, eu ofrezovos por ela un ferrado de centeo ao ano a cada un, mentras vivades. Ainda ofreces da abondo, sabimos. Ei, don Xosé, que ben se lleve o plumeiro, Parece que ara polo mismo rego que o Sabino, Non sei eu isto. A min só me queda un pesar moi fondo, E logo isto. que non me deixaran un garrafón de viño, dos de Aola. Bueno. Pois mira, agora, quen queira vir xantar á casa que veña, que as potas están ao lume. E o garrafón cheo de viño, Vicente. Eu non vou, eu quedo. Pois ti o perdes. Bueno, pois sí, porque voulle dicir ao Amadeo que vaya a arar eses 2 regos que me tocaron, porque o primeiro é tomar posesión. Que non, Balbina, que non. O primeiro é asinar o documento e despois tomar posesión. Bueno, está ben logo, Veñe, veña. Balbina, xa que leva case todo, ao menos que nos dé ao xantar. Ten razón, malo Dios que o fixo. Será a última vez que vamos xantar nesa casa.